O BNG trasladarálle no próximo pleno executivo de Nospobra a posibilidade de investir parte dos máis de 720.000 euros correspondentes ao remanente de tesourería do ano 2017 a diversas actuacións na Ribeiriña e no Conchido. Para os nacionalistas trátase dunha zona dende sempre esquecida polos distintos gobernos municipais. Que é unha parte da Pobra esquecida polo PP, esquecida desde logo por Nospobra, e donde nós pensamos que unha parte importante desos cartos pódense investir. Falamos da rúa número 2 da Ribeiriña, donde nos topamos neste momento, investindo en esta rúa nun tratamento integral que a reacondicione, que poña beiras rúas, que acondicione o bordo do litoral. Falamos tamén das rúas que están aledañas a ela, falamos de inversións nun parque ou nun lugar de espazo público al lado onde estaba antes a onza de oro. Segundo eles, outras actuacións que poderían ir con cargo a este remanente serían a construción dun parque infantil cuberto, a creación dun punto de encontro familiar, o acondicionamento da pista deportiva da antiga escola de Ponte Barbanza ou o arranxo do Polideportivo de Venecia. Suxerencias, moitas delas que xa foron levadas a pleno polos nacionalistas e que, a pesar de seren aprobadas por unanimidade, aínda non foron executadas.